Parece claro que a literatura galega é unha manifestación da vontade de Galiza de ter unha conciencia propia como nación. Na medida en que isto é así, realmente estudar a manifestación cultural literaria é como estudar un pouco ese esforzo por ser un pobo con unha cultura específica. Non é que a literatura sexa a única contributo, a única contribución que fixo Galiza no terreo cultural, pero é moi xenlleira, é moi específica porque usa o vehículo da lingua, que é un vehículo que está en estado de normalidade, polo menos no que é a etapa contemporánea. Ese foi un dos motivos que a mí me levou a comezar a chegarme á literatura galega con devoción e, ademais, con interese por entendela, non? De aquí comprendín axiña que non se podía estudar a literatura galega cos métodos que se aplican ás literaturas dos Estados centrais da Unión Europea e especificamente á literatura española. Unha literatura diferente, con unha dinámica diferente, hai que empregar unha metodoloxía diferente, incluída a periodización literaria, que non se pode, por tanto, aplicar de forma rotineira o que son os estilos literarios, por exemplo, das literaturas da Europa, digamos, normativa ou que está nunha situación de normalidade. En terceiro lugar, e tamén fiado con este criterio, cheguei á conclusión de que hai realmente dous grandes períodos de esplendor da literatura galega, deixando a marxe a etapa medieval, que é unha etapa de normalidade plena e que merece un estudo a parte, non? Que é o que podíamos entender a segunda mitade do século XIX, o primeiro Renacimento, que sería unha literatura realmente clásica desde a perspectiva de hoxe, e o segundo grande Renacimento, que sería todo o que ten acontecido entre 1916 e 1939. Estes dous momentos, que para min son nucleares, pois demostran algo moi importante, e é que frente ao que opina moita xente, hai valores literarios totalmente comparáveis, en moitos aspectos superan os valores literarios, por exemplo, da literatura española. O que pasa é que aquí temos o problema de que primeiro miramos con unha lupa xa totalmente deformadora e totalmente empequenecedora, que sitúa o noso panorama literario en uns terreos tan de inferioridade, que é o problema. Pero se realmente nos achegamos con espírito analizador, espírito crítico, obra de Rosalía, de Curros e de Pondal, comprenderemos que está moi por enriba, por exemplo, do que é a literatura poética española do século XIX. E se imos ao segundo Renacimento, poderemos entender que o ensaio, incluído o ensaio político, está a anos luz do ensaio que se escribía no Estado español desde todo punto de vista antes de 1936. Por lo tanto, isto indica que ser periférico non quere dicir ser tamén marxinal do punto de vista da cualidade estética, sino simplemente ser diferente. E, por lo tanto, hai un último aserto que sería que ainda temos pendente lograr unha certa popularización da literatura galega, polo menos entre públicos máis ou menos alfabetizados, e unha certa asunción dos seus valores. E eu penso que este é un tema pendente e non podemos realmente saltar por enriba destas etapas históricas, considerando que entón o guai, o moderno, é o que se escreve hoxe en día, porque ainda reconhecendo que hai cousas valiosas, un público que non asente a súa formación en esas outras dúas grandes etapas, penso que sempre terá unha visión moi deformada do que é o noso país, do que é a súa literatura e en especial do que son os nosos grandes valores estéticos no campo literario.